norte e non digo eu que minte, digo os técnicos da xefatura territorial da Coruña que vostede minte. Son os seus datos. Eu non son técnico da xefatura territorial, son eles, eu me leio o informe dos técnicos, eu que di o informe dos técnicos, eu que di o informe dos técnicos, é que a Xunta se niega a denunciar a Unión Fenosa. Vostedes saberán por qué, e que oscuros negocios teñen con Unión Fenosa para consentir yo que lle consinten e para non reclamarle que pagan os gaseros en Galicia, por exemplo. Vostedes saberán que política levan, pero xa sabemos cal. Ora só nos falta saber canto dinheiro entregou Unión Fenosa ás contas do Partido Popular. Esa é a única dúbida que teño neste momento. Pero mire, a pregunta era clara, presentaron xa a denuncia ante o xulgado por posible delito penal. Abríronse a expediente sancionador a Unión Fenosa Distribución. Porque o único que hai é en Morás, pero en Berto están investigando. Non están investigando nada, nada. E vendrá outra vez da Unión Europea a sancións por incumplimentos, por a súa convivencia cos poderosos. E tanta convivencia aí, volvemos ao de Coruña desta mañá. Que lle pediría, por favor, que faga unha demostración de democracia e de justiza e envíe las 15 guerrilleras con todos os policías antidisturbios ou para hacer que de Pedralbes, porque debe moito máis que esta señora que sacaron hoxe da súa casa que xa.